Moi bons días a todos. Empezamos a rolda despois de celebrar o Consello da Xunta habitual dos xoves. Ben, a pesar de que onte dimos os datos, pois volvemos hoxe, como ven sendo habitual, a concretar os datos que temos neste momento relativos á pandemia. 2.586 persoas están infectadas pola COVID, 57 se atopan en UCI, unha menos que onte, un 77% menos que durante o pico da pandemia, 214 están hospitalizados, 21 menos que fai 24 horas, e 2.315 están xa nos seus domicilios recuperándose e con seguimento médico. Sigue sumando o número de falecidos, 2.310, no día de onte faleceron 4 personas, os que lle mandamos a estas 4 familias e a todas as familias dos falecidos, por suposto, o noso pésame e o noso apoio. En canto aos datos a nivel comparativo, estamos en 35,4 de incidencia a 7 días, a media de España supera os 60, e a 14 días a taxa en Galicia está en 75,4, a media de España supera os 127, concretamente 127,9. En canto á presión hospitalaria, a ocupación en UCI en Galicia é do 7,5%, a segunda menor de España, a media de España é 19,9%, e en canto á hospitalización convencional estamos no 6,4%, a porcentaxe de ocupación en Galicia é do 3,3%, 6,4% media nacional, a metade aproximadamente 3,3% en Galicia. Taxa de positividade 2,19%, seguimos baixando e estamos nunha situación axeitada. En fin, as cousas siguen indo ben, pero reitero a prudencia e a cautela na apertura. Vamos a seguir traballando, polo tanto, en relación coa COVID, e o primeiro asunto do Consello pois é seguir comprando material por un sistema de emerxencia contractual, 5,6 millóns de euros para 3 expedientes para 2 áreas sanitarias. 2,4 millóns de euros para a área sanitaria de Pontevedra Salnés, maioritariamente 1.300.000 euros para comprar material de laboratorio, 700.000 para equipamentos de protección, etc. 1,76 millóns de euros para a área sanitaria de Vigo. 1,3 millóns destes 1,7 para PCRs, o resto, pois, luvas e resto de material. E compramos centralizadamente por un importe de 1,5 millón de euros, 440.000 dedicadas, máis de 440.000 euros dedicados á vacinación, que se dedican a mercar 3,7 millóns de agullas hipodérmicas con dispositivo de seguridade e 3 millóns de xeringuillas. Isto é un pouco por darlles algúns datos en que vamos a investir 1,5 millón de euros con carácter xeral para todas as áreas sanitarias de Galicia. Ben, seguimos no ámbito da COVID. Evidentemente temos que evitar os contaxios, temos que intentar curar os contaxiados, pero tamén nos ocupa e nos preocupa e non podemos esquecernos dos que xa padeceron o virus e aínda teñen efectos secundarios, incluso algunha complicación. Por tanto, vamos a ampliar a nosa perspectiva en relación coa COVID. Temos 115.000 personas que pasaron a COVID en Galicia no último ano, desde que comezou a enfermedade, e a COVID persistente afectaría ao redor de 1 cada 10 casos. Vamos a fixarnos, polo tanto, aí. A tal efecto, creamos en todas as áreas sanitarias unha unidade para traballar, para seguir atendendo aos enfermos post-COVID. Comezarán a funcionar este mesmo mes de marzo. Estarán compostas por un equipo de profesionais de varias disciplinas. Funcionarán en todas as áreas sanitarias e tamén nos hospitais comarcais que dependen do Hospital Central de cada área. O núcleo da unidade estará conformada por un médico especialista en medicina interna, un neumólogo e personal de enfermería. Aínda que os servizos hospitalarios con maior demanda poden ser neuroloxía, psiquiatría, cardioloxía e hematoloxía, e, polo tanto, disporán de un facultativo que atenderá as interconsultas que remitan as unidades COVID formadas, como digo, por internistas, neumólogos e enfermería. As unidades, lóxicamente, van a ter acceso aos recursos hospitalarios dispoñibles,
para realizar o seguimento, diagnóstico e tratamento das secuelas e da sintomatoloxía prolongada despois de 12 semanas de episodio da COVID. Entendemos que despois de 3 meses, se siguen con algún tipo de alteración ou algún tipo de falta de olfacto ou de percepción de outro xeito, pois si necesitan unha monitorización de forma continuada. De momento sabemos que pode xerar, insisto, complicacións derivadas de tipo pulmonar, neurolóxico, hematolóxico, psiquiátrico e outras ligadas á hospitalización durante tempo prolongado. As persoas que levan un mes na UCI pois teñen unha enorme perda de masa muscular e, por tanto, tamén necesitan cuestións de fisioterapia, pero con carácter xeral, efectivamente, a neumonía explosiva ten un impacto pulmonar tamén neurolóxico, hematolóxico e psiquiátrico e, por tanto, vamos a intentar protocolizar e intentar seguir estes pacientes. En canto ao funcionamento, os pacientes ingresados, unha vez dados de alta, serán chamados a concertar unha cita nos 7 primeiros días unha vez finalizada a alta. Por tanto, un paciente que estivo ingresado por COVID ten a alta, acude á súa casa e a partir do 7º día pois será chamado para manter unha consulta de seguimento. Os pacientes non ingresados, que son a maioría, deberán pedir unha cita, no caso de que o consideren necesario, de que teñan algunha secuela ou que non estén seguros de tela, deberán de pedir unha cita, lóxicamente, a través do médico de familia, no caso de, insisto, manter unha sintomatoloxía persistente. Por outra banda, as unidades darán soporte aos profesionais de atención primaria nunha relación de coordinación que quedará definida en 3 circuitos. O primeiro, pacientes que non ingresaron no hospital e os doentes os que a unidade da COVID lle deu a alta. Nese caso, volven á atención primaria. Pacientes que sí ingresaron e que foron monitorizados pola unidade post-COVID ata que foran derivados á primaria. Volven outra vez, lóxicamente, a ser pacientes no ámbito da responsabilidade do médico de familia, unha vez que teñen a alta a unidade post-COVID. E o terceiro son os pacientes que xa a atención primaria deriva aos hospitais que se quedan dentro da historia clínica e, por tanto, do seu médico de familia. Naqueles casos máis complexos, imos constituir comités. Hai patoloxías complexas con pacientes alterados que non consiguen volver outra vez á súa capacidade respiratoria anterior, que siguen tendo problemas de carácter respiratorios ou outro tipo de patoloxías. En ese caso, lóxicamente, haberá que constituir comités conformados por distintos especialistas. Estas unidades van a axudar a recuperar os pacientes, pero tamén nos van a axudar a darnos mellor coñecemento dos efectos persistentes despois da COVID, que, ao final, como se pode imaginar, nunha enfermedade nova, cun ano de antigüedade, é unha das enfermedades máis novas da humanidade. E, probablemente, estas unidades COVID nos ven a dar tamén información desde o punto de vista de investigación. Ben, seguimos no ámbito da pandemia, abandonamos os temas sanitarios e nos adentramos nos temas económicos. Como saben, estamos neste momento xestionando o segundo plan de rescate dos autónomos, microempresas e hostelería. Neste segundo plan de rescate para autónomos, microempresas e hostaleiros levamos presentadas ás 11 da mañá do día de hoxe 40.100 solicitudes. No primeiro plan de rescate se presentaron un total de 40.424. Estamos, por tanto, prácticamente xa con outras 40.000. Remata o prazo hoxe, entre hoxe e o día 23. Hoxe para os autónomos e microempresas e o 23 de marzo para axudas da hostelería e outros sectores pechados. Tanto queda unhos días para rematar o prazo. Situación neste momento de pagos. Antes de rematar o prazo, levamos pagadas xa 8,7 millóns de euros deste segundo plan de rescate. Concretamente, pagamos 3.600 solicitudes a autónomos, o que supón o 20% do total das solicitudes, e o 4,7% das solicitudes para microempresas. Como as axudas aos hosteleiros quedan ata o día 23 de marzo, empezamos polos autónomos que finalizaban hoxe e polas microempresas. En definitiva, vamos a seguir traballando con maior rigor e maior celeridade para que
ou unha vez máis a que se poda acreditar que antes de rematar o prazo unha serie o 20% dos autónomos xa percibiron a súa axuda cun importe total de 7,7 millóns de euros, correspondentes a 3.597 axudas outorgadas. A segunda cuestión que fixemos e que estamos pagando, ampliamos o crédito ata 11 millóns de euros para financiar o 80% dos gastos para terrazas no sector da hostelería e tamén para a compra de determinados utensilios ou maquinaria para poder envasar a comida e poder entregar a domicilio. Pois ben, hoxe tamén se une os 7 millóns de euros no sector do turismo, os bonos turísticos que vostedes informaron a pasada semana e, como digo, hoxe iniciamos un novo plan dedicado ao sector do comercio de proximidade. Fomentar o consumo no comercio de proximidade é o obxectivo deste plan. Para apoiar esta iniciativa, poñemos en marcha un bono Activa Comercio co que prevemos mobilizar 55 millóns de euros para contribuir á reactivación do sector do comercio. Como? Pois con vales descontos do 20% do valor da compra, bonos cun saldo de 30 euros que vamos a beneficiar ou a destinar a 330.000 galegos, nos que nos comprometemos a un desconto do 20% das súas compras ata un máximo de 30 euros, mobilizando 55 millóns de euros de compras no sector do comercio. Por tanto, digamos que entregaremos 330.000 bonos gratis de 30 euros que supoñen a capacidade de obter un desconto do 20% e cunha mobilización total de 55 millóns de euros nos comercios de proximidade. Vamos a activalos de forma inmediata, supoño que a finais da próxima semana. Isto supón un orzamento público de 10 millóns de euros que se pode ampliar en función da demanda. En que consiste o bono? Como lle decía, pois nun importe de 30 euros gratis, consumido en función do importe da compra adecuada. Por exemplo, en compras iguais ou superiores a 30 euros, o desconto sería 5 euros. En compras iguais ou superiores a 50 euros, o desconto sería 10 euros, ata totalizar os 30 euros por persona. Por exemplo, poderían utilizarse en 6 compras como máximo de 30 euros, son 5 euros por 6, 30, ou se podría utilizar en 3 compras de 50 euros. Son 10 euros por cada compra de 50 euros, pois serían os 30 euros. O período de validez de estos 330.000 bonos de 30 euros serían 3 meses. Cada comercio podería participar nun máximo de 5.000 euros de facturación con esos descontos. Se trata non de concentrar os descontos en un único comercio, senón de que haxa moitos comercios que podan facer ventas por un importe de 5.000 euros e obter descontos nesas ventas de 5.000 euros por comercio. Para conseguir estos bonos se lanza unha aplicación no móvil, se descarga na página web da Xunta de Galicia e os clientes escanean un código QR dos comercios adheridos e automáticamente con ese móvil se acude ao comercio e a hora de pagar pois se ensina a aplicación e automáticamente teñen dereito a un desconto do 20% ata un máximo de 30 euros. Será requisito cumprir por parte do comercio as medidas de prevención fronte a COVID, que cumpren prácticamente todos os comercios. Este bono está dentro de un paquete de outros 10 millóns, por tanto, agora invertimos 10, invertiremos outros 10 no ámbito do comercio con outras accións e hoxe anticipamos xa os primeiros 10 millóns dun total de 20 co que estamos traballando coas federacións provinciais de comercio. Por tanto, haberá 330.000 galegos que teñan un bono da Xunta de Galicia de 30 euros. Eso vai a mobilizar uns 55 millóns de euros de compra nos comercios rexentados por autónomos e por pequenas e medianas empresas. Pensamos que é unha forma interesante de promover o consumo ata o 30 de xuño, que é a data que vence
a validez do bono de 30 euros por galego que o solicite. Un asunto importante tamén no ámbito da pandemia que se refire, neste caso, á arquitectura e á forma de entender, a partir da pandemia, a arquitectura pedagóxica de Galicia, é dicir, a forma de concebir os novos colexios e a forma de rehabilitar, reformar os colexios xa construídos. A Xunta de Galicia é titular de 1.100 colexios públicos en Galicia, 800 escolas infantiles e primaria e 200 institutos de secundaria. En 275 concellos hai como mínimo un centro educativo titularidade da Xunta de Galicia. O resto de concellos teñen centros educativos pequenos titularidade dos municipios. Pero estamos falando de un universo de 1.100 centros onde se vai aplicar este manual institucional de arquitectura pedagóxica de Galicia post-COVID. A previsión de investimento no ámbito educativo son 191 millóns de euros entre o ano 2021 e o ano 2024. Por tanto, todas as obras que se executen con estes 191 millóns de euros quedarán suxeitas a este manual corporativo de arquitectura pedagóxica e, por suposto, entendemos que tamén en seguintes legislaturas deberían de quedar dentro de este manual de arquitectura post-COVID. O reto é deseñar unha nova arquitectura institucional, educativa, acorde coas novas metodoloxías de aprendizaxe, con novos espazos de socialización escolar, con obxectivos de desenvolvemento sostible ata o ano 2030 e, por suposto, unhos colexios que vamos a facer e que vamos a rehabilitar no seu caso nun contexto de pandemia onde nos dimos conta que o colexio non é só un lugar onde se vai a recibir clases. O colexio é un lugar de interacción social, é un lugar de unha enorme relación profesor-alumno e entre alumnos, e o colexio é un lugar onde se producen moitísimas interaccións e, por tanto, moitísima relación durante moito tempo, varias horas, todos os días. A arquitectura, por tanto, terá unha orientación educativa, os espazos serán máis amplos, estarán mellor ventilados, os patios se cubrirán, os materiais interiores terán unha mesma formato, unhas mesmas características, e o plan conta con tres partes: a parte académica, a parte infraestructural e a parte de sustentabilidade. Vou dar, se lles parece, 4 ou 5 cuestións do manual. No que se refire á perspectiva académica, o deseño dos novos espazos educativos vai estar vinculado co maior peso da función social dos centros. Se cambia a visión do colexio e do instituto como un asiente de cambio e de avance e de progreso da comunidade. Por tanto, vamos a intentar que os novos rapaces de Galicia vean no colexio como un lugar, non só, insisto, como un lugar arquitectónico convencional, senón ver outro tipo de arquitectura máis ampla, de maior intercambio social e máis saudable. Un dos obxectivos é lograr a transformación digital avanzando cara aos centros intelixentes, por suposto. Haberá un polo creativo vencellado á futura Estrategia de Ensino Digital 2030, xa o hai en 20 colexios neste momento, vamos a estendelos a todos. Son espazos de creación desde unha perspectiva de competencia STEM, resolución de problemas reais, deseño, desenvolvemento de habilidades, etc. Ademais, e isto é importante, os colexios quedarán abertos ás comunidades locais, para que, finalizando as clases, os concellos que así o consideren oportuno, ou determinadas asociacións que cumplan determinados requisitos, podan ir a esos colexios para mellorar as súas competencias digitais para o conxunto da ciudadanía. Isto é moi importante porque isto é absolutamente novedoso. O colexio pertencía de forma estricta á comunidade educativa. Ahora vamos a intentar que os colexios pertenzan aos propietarios dos mesmos, que son os cidadáns galegos que financian cos seus impostos a construción e o mantenimento do colexio. Por tanto, poderán finalizar as clases e esos colexios poderán ser utilizados, por exemplo, para mellorar as competencias digitais dos pais, das nais e do resto das persoas que viven no pobo. En segundo lugar, apostamos por un deseño de espacios flexible e adaptable para permitir un traballo en grupo, un traballo por proxectos,
para que os tabiques non sexan unha cuestión inamovible, para que poda haber aulas polivalentes, para que se podan facer espazos de distintas configuracións. A terceira cuestión, os espazos teñen que ser máis accesibles e máis inclusivos. É dicir, haberá elementos específicos para concretar os interiores, os exteriores, os accesos, a mobilidade, os servicios que teñen, e deberán estar adaptados en todo caso a todas as persoas con diversidade funcional, non só desde o punto de vista da accesibilidade física, senón tamén cognitiva ou sensorial. A nivel de infraestructura, haberá edificaciones singulares integradas na paisaxe, e vamos a dar moitísimo valor, e contarán cunha única identidade corporativa e unha única señalética. Por tanto, esta arquitectura institucional acredita ser unha arquitectura corporativa do ensino público Xunta de Galicia. As características construtivas tamén quedan sinaladas no catálogo. O catálogo entra nas cores das fachadas, entra no tipo de cubertas, entra no tipo de ventás, de volumetría. Tamén buscar o obxectivo dunha imaxe uniforme da arquitectura educativa. E como novedades, introduce a aposta por espazos máis amplos, máis saudables, máis fáciles de higienizar e, por suposto, con maiores estándares de confort, de ventilación. Quinto punto, deseño e patios cubertos. Deseñamos os patios cubertos. Terán unha estrutura basicamente de madeira, as canchas serán polivalentes e terán tamén unha estrutura igual, co obxeto de dispoñer de pistas polifuncionais para a práctica deportiva e cun uso polivalente fora do horario escolar. Outra vez, volvemos a abrir os colexios ás comunidades. Non ten sentido nun pobo onde non hai un polideportivo que as pistas do colexio pechen cando pecha o colexio e non se pode facer deporte. Con carácter xeral, todos os concellos que solicitan as pistas deportivas dos colexios e se fan responsable durante a utilización fora do horario docente desas pistas, se cede aos concellos. Agora xa o vamos a construir como regra, e é que, pechado o colexio, ese colexio se integra nas necesidades educativas ou deportivas do pobo onde se ubica. E, por último, tamén ten unha serie de normas orientadas a reducir a demanda enerxética, a calefacción, a reducción de consumos. En definitiva, vamos a tentar, eu quero felicitar a todos os arquitectos e a todos os profesores e inspectores educativos, capitaneados polo Conselleiro de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria, por este documento, que é o primer documento, polo menos que teñamos información, que se fai cunha visión corporativa da Xunta de Galicia en relación á arquitectura educativa. Unha arquitectura educativa onde aprendimos moitas cousas despois da COVID e onde os colexios non se pode facer en calquer sitio. Hai solares que non valen para facer colexios. Hai solares cunhas cotas que fan imposible ter un colexio expandido horizontalmente, que nos obriga a ter patios cunhas diferencias de cota moi importantes e, por tanto, con incremento do perigo no momento de utilizalos, e despois colexios moi constreñidos, con dificultades de ventilación, etcétera, etcétera. En fin, temos o modelo, vamos a ver se somos capaces de implementarlo. Seguimos. Tamén a COVID nos deu moitísima información sobre as capacidades da xunta no móvil de cada cidadán. E, por tanto, hoxe desenvolvemos a Lei de Administración Digital que aprobamos no ano 2019 e aprobamos un decreto onde regulamos o Rexistro Electrónico Xeral de Apoderamentos da Comunidade Autónoma. Nese rexistro, os galegos poderán autorizar a terceiras persoas físicas ou xurídicas realizar no seu nome os seus trámites digitais ante a Xunta de Galicia ou ben limitar a autorización a un trámite concreto. Neste rexistro electrónico de apoderamentos constarán os permisos que cidadáns poden operar en nome de outro ou que xestoría ou empresa xurídica ou persoa xurídica poden facelo, e o rexistro estará disponible na sede online da Xunta, sede.xunta.gal. O apoderamento ten unha vixencia de 5 anos.
se pode revogar antes desos 5 anos e a persoa utilizada pode renunciar á representación, por suposto, no momento que considere oportuno. Bueno, o que facemos é incrementar as garantías dos cidadáns e das empresas para ter unha relación coa Xunta de Galicia. Despois da pandemia, xa 80% das xestións realizadas coa Xunta de Galicia se realizan online. 80%. E isto nos dá a sensación que se vai a quedar e que non vai a disminuir. A entrada de documentos por sede electrónica durante a pandemia se incrementou un 40%. Tanto, temos que seguir mellorando a sede electrónica da Xunta, mellorando os formatos, mellorando os accesos, mellorando as funcionalidades, pero a idea é que cada galego teña no seu móvil unha oficina da Xunta de Galicia aberta as 24 horas. E para iso, cando el non quere operar, necesita un apoderado rexistrado para que poda facer movimentos nos seus expedientes ou solicitar o que considere oportuno ou renunciar o que considere tamén necesario. Importante investimento no Concello de Marín no ámbito do saneamento, 3,6 millóns de euros, a Xunta de Galicia aporta 80%, o Concello 20%, se financia con fondos RIAT, se inicia nas próximas semanas os trámites expropiatorios, se licitan as obras e a idea é executarlas en un plazo dun ano. Se trata de renovar o colector xeral do Concello de Marín, de realizar intervencións puntuais nas aguas para desconectar as aguas pluviais, de mellorar a estación de bombeo do río Lameira e tamén a mellora ambiental desta área. Bueno, esta actuación de Marín forma parte de 10 intervencións que están dentro do plan de saneamento da ría de Pontevedra. 62 millóns de euros. É o que estamos a investir na ría de Pontevedra para procurar o seu saneamento. O novo colector e estación de bombeo Marín está finalizado. Estamos executando as obras de mellora de depuradora de Praceres. Estamos tramitando a construción dun novo emisario submarino de 3,6 kilómetros para mellorar a depuración das augas e o verquido á ría no que se refire ao Concello de Pontevedra, e agora pois, sacamos outra obra de 3,4 millóns de euros dentro da ría de Pontevedra, concretamente para mellorar o saneamento e o abastecemento do Concello de Marín. Temas en materia de cultura. Aprobamos unha nova estrutura do Agadic. Creamos un novo Departamento de Coordinación Xeral e Xerencia, e dentro desos 4 departamentos técnicos impulsamos un novo departamento, o de Música e Danza, que se suma o Departamento de Fomento e de Promoción de Políticas Culturais, o Departamento de Política Audiovisual e o Departamento de Producción Teatral. Ademais, este decreto modifica o Centro Galego de Artes de Imaxe, que pasa a denominarse Filmoteca de Galicia. O presuposto da Galicia incrementou un 100%. Estamos xa con 22 millóns de euros dentro do presuposto de Agadic. Outro asunto, conveniamos co Instituto da Lingua Galega durante 4 anos máis avanzar nos estudos científicos sobre o galego. Seguimos construindo o Atlas Lingüístico Galego, que permita coñecer e actualizar toda a realidade lingüística do idioma. Tamén seguimos afondando no estudo do uso da lingua galega en novas xeracións e investigar o patrimonio literario da historia. Este instituto, recordarán que é un instituto universitario que financia entre a Xunta de Galicia e a Universidade de Santiago. O convenio son 825.000 euros para os próximos 4 anos, donde a Xunta participa con 480.000 de esos 825.000. Hoxe en Galicia falan galego máis persoas que fai 5 anos, e de acordo co Instituto Galego de Estadística e tamén de acordo co informe PISA, os alumnos galegos son os alumnos donde falan con máis facilidade 2 linguas, por suposto, a lingua propia e o español. Máis asuntos en materia educativa. Remitimos ao Parlamento o anteproxecto de lei de creación da Universidade Intercontinental de la Empresa, que agora se remite, insisto, para aprobación. Culminamos o último trámite unha vez que esta universidade está autorizada polo Goberno Central a través do Ministerio de Universidades, que o autorizou no mes de novembro. Por tanto, a Xunta sigue a aplicación no marco xurídico vixente, que é o Real Decreto de creación, recoñecemento e autorización e acreditación de universidades e centros públicos. A solicitude da entidade Fundación Galicia Obra Social, a Fundación, foi presentada en 2018 e a partir dese momento se iniciou o procedimento e ata que tivo o informe favorable do Ministerio de Universidades
do Goberno central, pois, lóxicamente, non podía tramitarse e remitirse, como se remite ahora, ao Parlamento de Galicia. Esta solicitude busca o recoñecemento da Universidade Intercontinental de la empresa. Dende que se presentou a solicitude, seguiu, como digo, todos os trámites preceptivos, visto en prace resolución do Ministerio de Universidades 24 de novembro do ano 20 e posteriormente foi avalado pola Conferencia General de Política Universitaria. En resumo, segundo a proposta tramitada, a Universidade Intercontinental de la empresa aspira a constituirse en universidade privada de servicio público especializada no ámbito da empresa. Compre lembrar no relativo a titulacións ofertantes que isto hai que regulalo unha vez creada a universidade por lei e se regulará por decreto da Xunta de Galicia e será un trámite e un procedimento adicional unha vez creada a universidade e non se regula na lei, senón que se regula de acordo coa normativa mediante decreto do Goberno a proposta da universidade unha vez que esta universidade estea creada e teña personalidade xurídica. Vamos finalizando dous acordos no sector primario. Damos conta dos avances do Centro de Investigacións Mariñas, tanto no ámbito do berberecho como no ámbito do mero de rocha ou cherna, que xa temos os primeiros criados en cautividade, e tamén a posibilidade de manter individuos adultos de cadelucha, que é a meixa coquina, e obter semente en condicións de laboratorio, e avanzar no cultivo e preengorde de ourizo de mar. Estes son os proxectos fundamentais, algúns deles mundiales, por exemplo, a primeira xeración híbrida de berberechos comuns e berberechos virollos. Isto é un cruce destas dúas especies, é a primeira vez que se produce, e a cría en cautividade do mero, do cerne, é a primeira vez que se produce en Europa. Por tanto, son institutos de altísima calidade o que acabamos de referir ao Centro de Investigacións Mariñas. Parabéns a todos os investigadores. Novo convenio de colaboración co Club da Raza Can de Palleiro, 60.000 euros para os próximos 4 anos. O censo da raza autóctona Can de Palleiro aumentou casi un 92% nos últimos 4 anos, grazas ao apoio deste tipo de convenios. Temos registrados, probablemente haxa máis, registrados 1.775 animais desta raza, frente a 925 que era o rexistro anterior. Bueno, se trata de un can de pastor, de compaña e de garda do gando. Podría chegar a desenvolver funcións de policía ou de guía de apoio en catástrofes. É unha raza autóctona, como vostedes saben, e representa un patrimonio natural, cultural e social de Galicia. Con este convenio do que se trata é de colaborar en cursos de formación de xuíces e especialistas de raza, tamén na valoración de exemplares, no caso de que fora necesario, na autorización, máis que na autorización, na información e asesoramento no cruzamentos máis axeitados destas razas. En definitiva, pois é o can palleiro, o can galego autóctono. Conveniamos coa Fundación Solidaridade Amaranta o mantenimento da Casa de Acollida de Ourense para mulleres vítimas de violencia de xénero. Nela atendemos a 39 personas no ano 20, 24 mulleres e 15 menores, os seus fillos. O convenio ascende a 252.000 euros. Temos 7 recursos, casas de acollida de mulleres en Galicia. Unha delas é a que acabo de referir. En este momento, nesas casas de acollida están convivindo 112 mulleres e 86 menores. Ampliamos un ano máis a colaboración que mantemos con Aldeas Infantiles SOS Galicia. Se trata de cofinanciar, xunto con esta institución, programas de apoio de acollemento en familias extensas. Un sobriño pois, que vai a casa do tío ou un neto que se atende na casa dos avós. En definitiva, sacalos dos centros de menores e financiar e axudar as familias que volvan a recoller a tutelar e a educar os seus parentes, aínda que sexan parentes menos próximos. A Xunta achega 173.000 euros o convenio, a entidade achega 241.000 euros, en total 414.000 euros. Estamos atendendo a 130 estamos atendendo con 130 familias a nenos que salen das zonas de institutos do menor e que se incorporan a familias extensas que entendemos que é o mellor para eles.
Vamos a seguir mellorando a paisaxe dos camiños e a tal efecto volvemos a facer un convenio coa Fundación Juana de Vega para detectar determinadas actuacións necesarias para mellorar as características paisaxísticas e edificatorias dos camiños. Fixemos xa un convenio o pasado ano, melloramos 45 elementos dos camiños, son hórreos, valados, edificios, valadoiros, fontes, pontes, etc. Tanto o camiño francés primitivo e Vía da Prata e portugués. Volvemos a facer un convenio este ano para detectar ese tipo de anomalías edificatorias que se producen e intentar correxilas con este convenio que asinamos coa Fundación Juana de Vega por un importe de 150.000 euros. E por último, sacamos programas de rehabilitación por un importe de 12 millóns de euros. Proseguimos co obxectivo de poñer en condicións mellores os nosos cascos e, en xeral, todas as vivendas que queran acollerse a estes programas. Estos 12 millóns de euros aínda non os recibimos do Goberno Central, están dentro comprometidos do Plan de Vivenda. Nós o que facemos agora é adiantar 5 millóns desos 12 e convocar 6 programas para ter, cando recibamos o diñeiro, xa presentadas as solicitudes e poder impulsar e axudicar de forma rápida e non ten que esperar o diñeiro para licitar e convocar. Sacamos 6 programas. O primeiro, accesibilidade de vivendas, máis conservación e mellora. Estamos falando de apoiar melloras de cimentación, estrutura, cubertas, fachadas, medianeiras, tamén ascensores, albaescaleiras, ramplas. Poden solicitar hasta o 30 de novembro. Programa de fomento e regeneración urbana nas 3 áreas de rehabilitación integral. Área de rehabilitación integral dos Camiños de Santiago, 126 concellos. Queremos que podemos financiar 135 actuacións. Área da Ribeira Sacra, 25 concellos, poderemos actuar en 88 edificacións. E área de rehabilitación Illas Atlánticas, poderemos actuar en 4 actuacións. Por último, programa cuarto e quinto, os concellos que teñan titularidade, que sexan propietarios de vivendas, tamén teñen un aporte de ata 1,7 millóns de euros para mellorar o seu parque municipal de vivendas. Estamos falando, por exemplo, do antigo programa de vivendas de Mestres, que normalmente eran dos concellos. E, por último, habilitamos 4 millóns de euros para fondos de cooperación, tamén destinados aos concellos, para rehabilitar activos construídos en concellos de menos de 50.000 habitantes. Daríamos préstamos sin xuros por un prazo de evolución de 8 anos. Isto é todo. Isto foi o que aprobamos hoxe no Consello da Xunta. Moitísimas grazas. Bos días, presidente. Quería facerlle dúas preguntas. A primeira é sobre o bono do comercio local. Que requisitos se van establecer para poder solicitalo? Ou se simplemente vai ser por orden de petición, para saber se xente con unha renda elevada vai ter os mesmos dereitos para acceder a estas axudas que a xente que non teña unha renta tan grande. E tamén quería preguntarle sobre as normas do COVID para estes días, as novas. Si cree que é máis seguro para unha familia ver, por exemplo, os avós nun restaurante que velos no seu domicilio. E como pode explicar esta situación para as familias ante a situación pandémica? Gracias. Vamos a ver, si non recordo mal, es o que vamos a pedir, porque senón sería imposible de operar, se pode vostede imaginar, 330.000 bonos que pode dar lugar a 600, 700.000, 800.000 solicitudes, pois non chegamos nin a xuño para valorar estas solicitudes. O que pedimos, lóxicamente, é pois, a identificación da persona que solicita o bono, a localidade de residencia, que ten que ser Galicia, a data de nacemento, ten que ser maior de edad por razóns de protección de datos, o DNI, o número de teléfono móvil e o correo electrónico. Isto é o que pedimos. E a partir de aí, pois, evidentemente, en función da prioridade na descarga. Por tanto, diremos con un pouco de antelación cando poñemos esta APP disponible para que as persoas que queiran utilizar este bono con 18 máis anos o podan descargar e podan ser titulares dun bono de 30 euros para canxear con 20% de desconto do material que compren nos comercios de proximidade da Comunidade Autónoma. En relación con a decisión do Consello Interterritorial de exixir
non como recomendación, sino como requisito, que non se poda ter reunións de non convivintes nos domicilios. Creo que este asunto, como saben, leva como 10 ou 12 días aprobado. Por tanto, nós transpoñemos o acordo do Consello Interterritorial a Galicia. Se usted me pregunta a miña opinión, pois, dende logo, se non fora por obligación, eu non o faría. Pero como é obrigatorio, o que podemos é simplemente colaborar para que isto se poda facer e se poda executar. É certo que nos establecementos de restauración pois hai un responsable de recordarlle o uso da mascarilla cando non se está inserindo bebidas ou comidas e tamén os límites de aforo. Eso é absolutamente certo. Pero pode chocar que se podan facer cousas no exterior que non podemos facer cousas no interior. Pero, insisto, eso é un acordo do Consello Interterritorial o que Galicia non vetou e, ademais, aínda que vetara, é de obrigado cumprimento. Por conseguinte, poucas cousas podemos discutir. Pero sí, insisto, en honor á verdade, é que hai xente que entende que nos lugares de restauración hai un control externo imposible, lóxicamente, de implementar nos lugares de maior intimidade como son os domicilios. En base a eso, pois, o Ministerio considerou que era oportuno establecer como requisito, non como recomendación, esa prohibición de, durante a Semana Santa e a Ponte de San Xosé, etc., pois evitar as xuntanzas familiares de non convivintes. Como ve, vamos pasando un lado a outro, porque primeiro 10 achegados en Navidad e agora resulta que ningún. Pero, bueno, estas son as cousas de unha pandemia e de aprender en tempo real sobre algunhas conclusións da mesma. Sí, boas. Eu quería preguntar, porque a Xunta toma a decisión de ampliar aforos e horarios en hostelería nun momento non que se estanca a baixada da incidencia. Incluso a OMS está advertindo agora para España en xeral que hai un risco de repunte. Entón, quería preguntar se se está asumindo un risco por favorecer a economía. Gracias. Mire, se vostede compara as restriccións e as medidas de Galicia xunto co resto das comunidades autónomas, comprobará que somos, non sei se a comunidade máis cautelosa, pero, dende logo, unha das comunidades máis cautelosas de España, con moita diferencia. Neste momento, a taxa 7 días é de 37 casos por 100.000 e a taxa 14 días é de 76. Por tanto, todo aquilo que baixe de 100 é un bo resultado. E estamos con 37 a 7 días e con 76 a 14 días. Hai outras comunidades autónomas que deciden ter a hostelería ata o último instante do toque de queda. Nós non. Nós, a hostelería chega hasta as 9. Hai outras comunidades autónomas que o interior e o exterior se incrementan os aforos. Nós somos prudentes e poñemos 50% no interior e 75% no exterior, sempre que o índice sexa inferior a 150. Cando supera 150, poñemos un 30% interior e un 50% exterior. Por tanto, creo que a situación epidemiolóxica de Galicia neste momento facilita esa apertura gradual e proporcional. E, ademais, tomamos a decisión de volver a analizar os datos os 2 primeiros días da Semana Santa, o luns e o martes santo, e volveremos outra vez a, se é o caso, tomar as decisións que sexan convintes. Pero xa lle digo que estamos dentro de parámetros de prudencia, de cautela. Si vostede lle pregunta a algún sector da hostelería, lle dirá que estes aforos son manifestamente insuficientes. Bueno, o que intentamos é evitar unha cuarta ola. Eso é o que intentamos. Vamos a ver se entre todos o conseguimos. Hoy se supone que dará la Agencia Europea de Medicamento el dictamen sobre su estudio de la relación entre la vacunación y los trombos. Si fuera que no hay relación, ¿se podría comenzar ya a retomar la vacunación inmediatamente?
Sin duda, si la Agencia Europea del Medicamento y el Consejo Interterritorial autorizan retomar la vacunación, nosotros retomaríamos la vacunación, sin ninguna duda. Nosotros tenemos 96.000 vacunas AstraZeneca, hemos dispensado 75.201, y por tanto tenemos 75.201 gallegos o gallegas que hemos monitorizado para ver si hay algún tipo de cefalea o de dolor de cabeza persistente o alguna otra contraindicación. Estamos en contacto y ellos saben perfectamente que les atenderemos de forma inmediata. Pero es una pena, evidentemente, interrumpir el sistema de vacunación, sin duda, pero vamos a ser prudentes. Y es que hay autoridades farmacológicas superiores, como la Agencia Europea del Medicamento, la Agencia Española del Medicamento, que tienen que marcar la pauta. En España hay 3 casos, una mujer fallecida, y entiendo que se estará practicando la autopsia y podremos tener, no sé si hoy o esta semana, ya alguna decisión. Efectivamente hay un trombo cerebral venoso que se ha producido, un ictus venoso no arterial, y tenemos que ver si eso tiene alguna relación con la vacuna y en qué casos hay más riesgo de ese trombo venoso cerebral en el caso de administrar la vacuna, qué pacientes, qué estaba tomando en ese momento, si había otros medicamentos, cuáles eran sus condiciones médicas en su conjunto. En fin, es un estudio muy minucioso, muy serio, muy riguroso y, por tanto, es un contratiempo en el proceso de vacunación. La respuesta es que sí. Hay países que han seguido vacunando. El número de casos es inferior a 1 por millón, por lo menos de momento, y, por tanto, estamos dentro de parámetros que no sé si desde el punto de vista humano podemos aceptar, desde el punto de vista farmacológico, si son en otros fármacos admisibles. Pero, insisto, vamos a ser prudentes, se acaba de producir el fallecimiento. Supongo que la autopsia dirá cosas, igual que las otras personas que han tenido en Europa, en la Unión Europea, este tipo de trombos, algunas de ellas también han fallecido. Vamos a ser prudentes, es lo que le puedo decir. Pero la verdad es que ya no tenemos vacunas suficientes y esto ha sido un contratiempo importante. Muy bien, pues muchísimas gracias y seguimos trabajando.